A historia cultural da vila de Muxía vai ligada ao Santuario da Barca e ás pedras da súa contorna. Este templo de Muxía vén sendo obxecto de culto máxico-relixioso ao longo dos séculos e tamén obxecto de veneración para os miles de peregrinos e peregrinas que percorren o camiño xacobeo de Santiago cara a Muxía ou Fisterra. A chegada ao santuario convértese na esperada recompensa ao esforzo feito para alcanzar o fin do camiño. O templo actual é de principios do século XVIII, polo que se enmarca na arquitectura barroca. Desde o santuario pódense ver as pedras consideradas máxicas, ás que se lle atribúen propiedades curativas e divinatorias. O nome destas é Pedra da Valar, a Pedra dos Cadrís, a Pedra dos Namorados e a Pedra do Temón. Segundo conta a lenda, son os restos da embarcación en que chegou a Virxe por mar para alentar o apóstolo Santiago no seu labor evanxelizador. O principal templo de Muxía foi reconstruído varias veces, sendo a última vez en 2015. O día de Nadal de 2013 o santuario sufriu un incendio que deixou o retablo e o teito totalmente calcinados. Só quedaron en pé as paredes exteriores e elementos como bancos e confesionarios. Ademais, puidéronse recuperar os retablos laterais. Desde o devandito incendio rexistrouse un aumento de visitas no Santuario da Barca e é que Muxía é lugar de destino de varias rutas xacobeas.